Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, estamos na Radio Galega, na Radio Galega Podcast. Estamos no mundo multiversal do Como que non. Moi contentos hoxe porque estamos outra vez coa nosa cita cos ointes, semanal, diaria, quincenal, xa cada un que escolla, dependendo do momento e do sitio onde nos escollan, pois é unha cousa ou outra. É máis preto que estiven eu de ter unha cita nos últimos 20 anos. Bueno, pois mira, que non está nada mal, non está nada mal. Un programa de difusión aleatoria. Efectivamente, que queda bonita, temos a case todo o equipo, porque temos que dicir hoxe unha cousa importante, é que temos unha baixa, temos unha baixa e media. Un que chega tarde, un que chega tarde polo que sexa, que chegará, pero chega tarde, e outro que non vai chegar porque, bueno, pois a vida é unha tómbola, e mellor que o explique eu creo que temos que escoitar, e para a xente que está seguíndonos na noso vídeo podcast, na nosa canle de YouTube, youtube.com/comoquenonradio, @comoquenonradio, estamos en todas as redes sociais. Bueno, pois dito isto, imos escoitar as palabras dun home convalecente. Por favor, Pini, cando queiras. Dalle aí. Hola, que tal, amigos e amigas do Como que non? Lamento moito comunicarvos que, a pesar de ser o segundo cómico máis sexy de Galicia, o cómico máis en forma do panorama audiovisual galego, pois véxome afectado por un proceso de arrefriamento que me impide estar con vos en este podcast, pois cando sexa que se emita, porque as cousas do espacio-tempo xa sabedes como son. Se as cousas do espacio van despacio, pois as do espacio-tempo imaginadevos, non? Entón, pois, como non quero nin contaxiarvos ningún tipo de virus, nin aos compañeiros do programa, nin aos ointes, mandovos este vídeo para que sepades que, a pesar da miña convalecencia, atopome ben. En estes mesmos momentos que estades vos emitindo o vídeo, eu estou escoitando o podcast tamén, porque estou en outro plano astral. Entón, pois, as cousas do ciberespacio, dos podcasts e todo iso, pois teñen as súas propias leis. Nada, que me estou delirando xa coa febre, que lamento moitísimo non poder acompañarvos, pero que contades con todo o meu apoio incondicional, e que próximamente volverei a estar, porque din que o que non te mata faite máis forte, pero neste caso o que non te mata deixate bastante jodido, así que intentarei recuperarme canto antes para que me teñades aí de novo nesta 5G da Como que non, o mellor programa de radio, non, de podcast tampouco, vídeo podcast, bueno, o mellor que hai, o Como que non, sempre. Pois moitas grazas, Pepe. Eu creo que vou pedir non son eu moito de pedir aplausos, pero vou pedir un aplauso de ánimo para Pepe Capelán. Bravo, Pepe. Bravo. Que ben se nota que está en estado febril. E tamén se nota que o vídeo foi dirixido por Alejandro Amenábar. Correcto, sí. Sí, é moi... Sí, está moi Amenábar, digamos. Faltaballe pintar un cadro coa boca. Sí, faltaballe iso, sí. Bueno, para os que preguntedes de que están falando, pois sempre queda a ocasión de ver o vídeo podcast e despexades todas as dúbidas. Por certo, acaba de escribirme un ointe preguntándonos, que isto creo que sería unha cuestión que habería que preguntarlle a Pepe, se efectivamente o multiverso ten leis, pero sei que tamén ten rufles, non lo sabemos, non lo sabemos. É unha pregunta que queda, que xa diremos no seu momento. Transmitiremos esta dúbida a Pepe Capelán cando volva con nós. Que boa, sempre marchamos, pois ocorresome a min. E dito isto, como xa pasan pois 4 minutos 34 desde que dixen hola, amigos e amigas, é un bo momento, porque temos, hoxe temos un programa, vai ser un programa, xa vos lo digo, agardo que chegue Fernando RQR para a última parte do programa, porque vai encantar
algo que temos preparado. Pero bueno, de todo isto e de moito máis falaremos longo e tendido no Como que non, que ten esta sintonía que é preciosa. Dalle aí, Pini, vamos a... Estamos no Como que non, estamos na Radio Galega, na Radio Galega Podcast, estamos en todas partes, temos a forza e a posibilidade de facer esa cousa tan complicada que é a disociación molecular. Eu levo adestrando 5 anos e xa me está a sair. É unha cousa moi bonita, pero o máis bonito deste programa son os nosos e as nosas convidadas. E hoxe temos a sorte de ter por primeira vez no programa a alguén que nos visita no que é a parte da mesa de venir a divertirse. Que explicación prístina. Totalmente. Sí. No, é que non sei como dicilo. A ver, ela estivo aquí, pero estivo tocando. Sí. Tocando coa guitarriña e tal, que era porque ela é cantante, pero nunca estivo para falar connosco e para disfrutar desta parte do programa que non é a musical, pero que paga moito a pena, é compañeira tamén das ondas, cantante, estudou a mesma carreira que a min, espero que lle prestase moito máis que a un servidor. Témola aquí no Como que non. Un fortísimo aplauso para recibir a Ari Magrí. ¡Bravo! ¡Bravísimo! ¡Bravo! Ari Magritte, amigos. ¡Bravo, bravo, bravo! Mais aplausos. No, Fran, cando berras bravo e cando tes que A ver, non Carlos, é falar que non bravo, teño claro teño isto claro todavía, é que No, a é ver. moi complicado. Por No. certo, que eu pensaba que Ari Magritte só cantaba. Non, O sea, na vida, en plan, hola, bons días. Bueno, tamén podemos, Podemos Ah, facer bueno, así no, como no. as misas de antaño. Pero como non coincidíamos Hola, en boa falando noite. e tal, pois... Non, escoitámola, tivémola aquí hai Sí, 3 sí. episodios, está presentando o seu, novo disco, máis recente disco, porque novo é novo, pero xa pasaron uns meses. E ao mellor cando escoita xente xa Xa ten 5 máis. Claro, Non sabemos, pero bueno, claro. Non é novo porque é tan clásico e atemporal que vai durar moitísimos anos. Entón, en tempo relativo isto é novísimo. Ves, esta é, Sí, sí. amigos, este é o concepto do Como que non é do podcast. Bueno, non Aí dixemos o título do disco que é Oráculo. Oráculo. É que podedes, de feito tocounos aquí algúns temas que pertencen a ese último traballo en completo e rigoroso directo porque Sí, como porque traédesme a currar antes que vira eu estaba xa esperando que me metarades Hombre, a pásalo ben, porque bueno. claro, aquí moito traballar cantando para poder vir agora pásalo ben. a verdade, ti sabes por que estás aquí? Porque és unha muller de palabra, porque cando estivo connosco na segunda tempada, case xa rematando a segunda tempada, no penúltimo programa ou no antepenúltimo, Sí, sí. dixo, cando saque o disco, volvo ao programa. Polo que sexa tardaches un pouco máis do previsto, polo Unha pandemia que unha mundial, pandemia, claro que sei. cousas, pero en canto sacaches, cumpliches a túa palabra, viñeches aquí a tocar algúns dos temas. De feito, tocaches en exclusiva, eu non o sabía, pero naquel programa tocaches Color Relámpago, que ten unha historia moi chula que xa que estás aquí, ti contaches en Petit Comité, pero creo que vendo o poder que ten este programa que non é meu. Cantas liñas temporais se abren. Moitas, Total, moitas. total. Como que non, Non, quero dicir unha cousa Estou moi pacha profunda. cabeza, sí, de verdad. Este programa non é meu, nin é noso, é do da audiencia, do tempo, é do tempo. é do tamén. tempo. tamén, Pero aquí Pero- hai un traballo social tamén. Sí, Total. a ver, Sí, sí. deronme a traballo. min dame traballo tamén. Sí, Estamos- sí. Estou E vendo, hai un factor social, tamén o hai. estou vendo o da paga, a ver Sí. se o consigo, pero iso aínda non. A miña muller sempre me digo, por ti non nos darían nada. Digo, pois non o sei. Non, pero tío, neste mundiño que dicías que non que compartimos carreira e tal, Sí. en este mundiño así de flipaos que a veces vivimos, non? Como me gusta. Que hai moitísima peña isto que vai aí de palabras en inglés que molan moito, entón van de networking. Entón ti vas a calquera cousa destas e non sae nada. De aí
pero fijo. Co coaching, ¿no? Hai todas esas cousas que non. E aquí, que vimos aquí falando en galego, porque o que tal, O que toca. o que toca de puta madre, e ali eu cantando coa guitarriña, pim pam, estaba Claudia Vasallo, Correcto, bueno, estaban Claudia e os seus pais, con non? Bow Films. Efectivamente, Bow Films, o que lles mandamos unha aperta Unha grande. aperta enorme. Sí, señor, Sí, porque- que ademais mantemos moito cariño. Coñecémonos ali, pero mantemos unha amizade. Porque- Eu estive na súa casa despois de visita Que e ben. todo. Pensé que era amizade con cariño con Carlos, pero xa Bueno, no, home, tamén temos algo xa. Bueno, Bueno, é que a Carlos coñezo xa do século pasado. Hai moito entón, tempo, sí, que maiores somos. No, pero é guai. Coincidistes ali aquel programa con Claudia, con Lois, con toda a familia, Con Adriana, con sí. Adriana e Vese que a Claudia encantoulle a canción. Color relámpago, Color era relámpago. naquel momento, sí. Eles despois estaban a traballar nunha curta que, bueno, que a trama pois tiña bastante que ver, era un Romeo e Julieta galegos adaptados ao século, bueno, ao momento actual. E chegou, entón, escoitaron a canción, gustoulles tanto que se adaptaba perfectamente a ese guión, pedíronme a canción para a súa curta. E nada, só tiven que poñer a versión en galego. que escoitamos hai 5 programas, se non me trabuco. Color aquí. do Lóstrego. Color do Lóstrego. Eso é. Pero está guai, non? Porque diso trataba un pouco o como que non, pasalo ben, pero tamén poñer as sinerxias que se chaman, non? Poñer en coñecemento, en contacto a Como se xente. che nota a licenciatura, ¿no? Sí, moitísimo, sí. Agora sí. chamase grao, pero Bueno, sí, O do grao soa así un pouco a Grao non sí, eu son Sí. máis é máis de adolescente o grao, Sí, non? sí. Non, pero digo que está guai porque as sinerxias que se xeran neste tipo de sitios que ao final pasou no mesmo programa, por exemplo, Dani Lorenzo veu de convidado Quedeime. e dixen, Non me dixeron de irme, este quedei. señor por que se vai marchar? El instalouse aquí. Claro, dixen, pero por que se vai marchar? E mola moito porque grazas a iso Home, está ademais a forrar o alquiler. Sí, O claro, aluguer, claro. Dan de comer. De Claro, feito, se comida. facemos uns, como se chaman, 6 graus de separación, tal, resulta que pois temos tamén Moitísimo. mira, de aquí a aí, é dicir, de Ari ver. Magritte a Dani Lorenzo vai un só, porque por exemplo, Ai, menos. os Cuña, Sí. que son amigos do programa, estivo aquí Alberto e Andrés, pois que pasou con Andrés Cuña, por exemplo? Que fixemos xuntos a primeira comunión. Fíxate, señor que isto que ao mundo isto eclosiona. Flipa, todo. No, esto Pero ni que outro Stan día- Lee, ni ninguén. Outro día estuvo Pedro Pablo Alonso con quen ia os 10 anos a clases de inglés. Pero que me tamén. estás contando? Claro, Que que isto aquí é ti unha saca tolería. que eu aquí a todo mundo. Que sabes que Deus xoga os dados co universo. Sí, esto é tremendo. Eu son o oráculo. Claro. De feito, sabes que Pini, non sei se o sabe, pero Pini foi compañeiro de clase no cole de Pedro Pablo Alonso Bueno, tamén. pero que eu iba E de con Fran todos Rodríguez. Claro, Sí. nos jesuitas. Claro, É que claro. eu iba Exacto. onde daban inglés a toda a peña dos jesuitas. Pero que eu quería decir antes que nos Así, os a habituais, movida. os residentes no programa, somos un pouco como os bonecos de José Luis Moreno. Cando acaba o programa, Carlos nos mete nunhas caixas. É así. Pasamos a semana metido nas caixas e logo cando chega a hora de facer outro Bueno, programa, teño pues que nos dicir Pero que se mete acabo la de man ver por se como- mete la man, sí. Bueno, Bueno, eu o da man, eu o da man non vou falar disso. O da man, señor Suiz, iso non é certo. Por favor, Son faladurías. están chamando os meus abogados De ya. feito, isto que tes aquí No, son por uns favor. unhas medias cheas aí. Bueno, imos pasar a outra cousa. de brazo. Non, a min o de meter a xente nas caixas gustaríame, pero como Chicho cando remataba Sí. o 1, 2, 3, que Sí, o mellor sí. para a xente máis milenia que nos escoita non ten unha referencia, pero buscades en YouTube que era maravilloso. A verdade é que o que ven sendo Chicho era maravilloso, sobre todo as súas intros e as súas despedidas de todos os programas que facía. Eu creo que iso é As do outros mellor. eran espectaculares. As outros- Eu sempre quería esa caixa chea de cousas. Aí estaba Ruperta, e o chollo, el antichollo. Eu choraba moitísimo cada vez que se Sí, acababa
o 1, 2, 3, Sí. pero choraba moito. Bueno, eu chorei moitísimo un día que me dixeron que non podía velo porque non aprendera a tabla de, non sei, de multiplicar ou de sumar. Era castigo iso. Era castigo. Lembro que foi a única vez que me castigaron e a única vez que chorei ali detrás da porta da habitación porque acabábase o mundo. Se non podía ver un, dos, tres, aquelo non podía ver A mí nada. pasoume en segundo de XB con El hombre y la tierra. Que non me deixaron ver El hombre y la tierra. Escribino no meu diario de Donald, que foi a única páxina do diario de Donald que escribín tamén de todo o ano. Donald vale que era o pato, pero que agora de Donald xa sona así a presidente chungo, ¿no? Sí, claro, no. Sí, Bueno, sí. imos antes de continuar contigo, temos unhas seccións, a ver, non é canónico de todo este programa porque cando empezamos tenía que estar interrompéndome Pepe Capelán, fixo dun xeito un pouco virtual, pero o que si temos son efemérides. Como non sabemos cando saímos, porque isto de podcast se asiento mellor dentro de 6 meses decide escoitar este programa, pois entón decidimos facelas aleatorias. Claro. Entón eu busco aquí unha cousa que é maravillosa, que lle escoitei hai moitos anos a José María Íñigo na radio, que é o xerador de números aleatorios. Entón, o que fago é dúas cousas. Fago buscar primeiro un día, do 1 ao 31, e despois un mes do 1 ao 12. Estando eu aquí teñenche que sair todos iguais, porque Claro. eu nacín no 11-11. Que me estás contando? Claro, e o santo é o 9-9, e ¿Sí? o coche o 8-8, entón teñenche que sair así. Eu tive un coche tamén que era 8888. A verdade é mola que moitísimo. agradecino moitísimo porque aprendín por primeira vez e última a matrícula do coche. Non sabías letra. Pero a letra non. Claro. Non, as letras, bueno, que as letras eran distintas. Claro, tiña que ser HHH, entón era moito máis fácil. Bueno, imos ver que pasa, imos escoller un número primeiro do 1 ao 31 e valle dar ti a xerar, Vale. dalle aí ao botón. Sí, Sí, podes dicilo. É o 7. O 7. O sete, Baixo. A ver se vai ser Pepe. Os dous parrulos. No, hoxe non. Pero a ver se vai ser Pepe que estando aquí, el ten unha tendencia alcista de números aleatorios, porque pode ser, Saenlle altos, non? Sí, Sempre. a él imos buscar o mes. Agora ten que sair xullo, O mes, por favor, veña, que a ver, saia. se sae o A ver, 7 do 7. Xerar. Oi, 8. O 8. Sí. Bueno. O 7 do 8. Pois imos buscar que pasou un 7 de agosto. Facía moito calor. Sí, posiblemente, porque claro, a ver, nos buscamos en Bueno, sitios en Siberia, non sei. En Siberia no queda ni un hace mamut. frío, pero yo me río. O sea, no. non, iso era El Laponia. abuelo. Ves, isto denota tamén o que ven sendo unha idade. A ver, 7 de agosto imos ir ao tumbaburros a Wikipedia. Imos ver, bueno, hai que dicir que o 7 de agosto é o 219º día do ano do calendario gregoriano. Aí estamos. Por exemplo, que poucos acontecementos, claro, estaban de vacacións todos. A ver, o Pero sea, podemos dicir que é a véspera en que eu comprei o meu coche, por exemplo. Ah, bueno, Era vale. do 8. É outra. Esa foi boa. Pois, por exemplo, imos dicir, Napoleón Bonaparte é desterrado para a illa de Santa Elena. Pero bueno, isto non me parece tampouco demasiado. Carai. Pero mira. A ver. O 7 de agosto de 1876 Sí. nace Matahari, Oh. que se chamaba realmente Margareta Gertruida Celle. Normal, sabes que que cambiara o pasou nome. por Vigo esa muller. Sí, Pasou é por certo, Vigo. é certo. Bueno, imos primeiro sabendo este dato, lembrando que que Pini está pensando que naceu Matahari, xa temos a efeméride, pero agora temos que analizala. En este programa, se hai alguén que sabe analizar as efemérides como ningún outro, é Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo! Bueno, perdimos disculpas a todos aqueles que se lle romperan os tímpanos por los berros de Fran Rodríguez, que non consigue verdade, comprender é que olvídome, berrar é para Carlos, atrás. Bueno, non olvídome, pasa nada. olvídome. Fala pa dentro. Fala para dentro. Claro, chama o neno para dentro. Bueno, Pini, que nos dis? Matahari era a que acababa sempre coas broncas. Había un Jariela a que acababa... A sección de Pini, amigo.
concisa, concreta, o gran. Digo que non se entere o alcalde de Vigo que pasou por aquí Matajari porque xa temos montado un parque temático de espías, algo. O 7 de agosto, todos os anos. No, porque aparte agora xa non a deixaría entrar, porque aquí hai moito Jari sempre en Vigo. É verdade. Entón, se ia a matar o Jari, pois entón non pode ser. Non, pero sabes que molaba en cada que nos escriba toda a peña que estea escoitando o programa en 7 do 8. Ai, pois iso molaba Sí, tío, moito. en Twitter aí a saco. Aparte, como estamos aínda aínda que este programa publicouse moito antes, é 7 de agosto. O 7 de agosto aínda estamos en emisión. Igual chega Claro. unha mensaxe do futuro. Claro, Claro. quen sabe que isto é Se maravilloso. escribe alguén Ai, do meu- 8. Claro, bueno, imagínate, alguén de 8, bueno, claro, que se escoitou, bueno, é igual. Bueno. Ás veces é difícil que non te estope a cabeza neste programa. Sí, sí. Por É certo, un programa de antes, Nolan. sí, antes de que me esqueza tamén hai que dicir que Ari Magritte comparte tamén vida multiversal no podcast, concretamente en Radio Galega Podcast.gal e tamén en Radio Galega Música, pero na etapa no que ven sendo a tempada escolar, porque todos os xoves de 10 a 11 na Radio Galega Música con Víctor López a cabeza, Eladio Santos, Marcos, Paco Lamilla, ás veces Nico Pastoriza, a propia Ari Magritte, está desfacendo Ondas Indies que xa vai pola súa terceira tempada. Que tal? Porque aparte ti fas unha sección concreta que tamén como as nosas que vai cando cadra, Sí. o disco da semana que cadra. Da semana que a que min cadra. isto gustame moitísimo, o disco da semana cando temos tempo. Claro, porque agora cada vez hai non, nas dúas primeiras tempadas iba sempre, pero agora como hai máis seccións e as entrevistas cada vez son máis intensas pois nada, pode ir ou non ir, pero sí, bueno, ti temos disco da semana. ti estás nas entrevistas prácticamente sempre e tamén nas despedidas que facedes un pouco como os todólogos, non? A partir dunha efeméride Facemos concretamente. efeméride do día en que se emite o programa. Eu iso é algo que considero xa cousa do pasado. Claro, eu iso non- estou máis neste rollo de- multiversal. Do aleatorio, verdade? Multiverso, sí. Bueno, que tal en Ondas Indies? Como medrou tamén o programa, non? En estas tres tempadas. Cal é a túa impresión? Home, pois o máis guai é o cambio, non? De pasar de estudio a tamén a multiverso espacial, non? Aí a Que máis cómodo. A cada en súa casa, sí, bueno, máis cómodo e tamén máis posible, non? Porque senón sei que a veces era moi complicado o tema de cuadrar momentos e tal. E así agora é máis doado. A pandemia cambiou moitas cousas nos medios de comunicación. E, por exemplo, o xeito de facelos nun programa certamente coral, non? Como vos, aínda que é musical, pero sí que hai algunhas seccións nas que todos participades. Antes era non impensable, porque sí que se facía, xa falamos aquí no principio desta tempada do que facíamos María Xosé Rodríguez e Maiseu durante moitos anos antes de todo isto. Pero que o normal era que nun programa de radio a xente se reunise nun equipo e, bueno, poder facer algo en teletraballo, por dicilo así, era, bueno, se non hai máis remedio. E agora iso normalizouse e eu creo que ademais chegou para quedarse, non? Sí. Para cambiar un pouco tamén o xeito de producir certos. Sí, e que además pensa que éramos moitísimas persoas dentro dun estudio que aquel estudio que íbamos era bastante cativo. Non era como este, que isto nos claro, temos aquí. hai Perdón, notase que aquí hai, Home, claro, por favor, parné. Todo que non lles pago que estou aforrando. No, con razón Con razón algún queda a vivir aquí, claro, non me No, extraña, pero ahora sí, estou en Para palacio. amortizar. Claro. Sí que cambiaron as cousas. Outro día, xurocho, ia pola rúa caminando e fixeime nun garito que estaba obviamente pechado e pensei, joder, que mal timing, porque o garito chamase Distancia Cero. Ia petalo, agora ia petalo. Digo eu, que mal timing, non? Para escoller ese nome, de A mí repente chega a pareceme COVID. un momentazo maravilloso. Y tremendo, para vender ese nome, sí. Pero- Todo o mundo quere iso. E ti volviches a tamén, bueno, o que dicíamos, aparte diso, volviches outra vez a tocar, non? Despois dun parón, polo que fose, pois volviches tocar, jova, iso sí que ten que ser como volver comer, non? Non Despois te dunha... creas, a vez que A ver, volves espérate, que tocar, isto bonito. sí, non, guai, moi Ese guai guai, non, volver tocar, pero o momento antes de volver tocar é como estás acojonada. Sí? Sí, porque estás pensando xa non igual
que pasou neste tempo? Mellor deme volta aí unha neurona, eu non o sei. Cando suba aí ao escenario, o mellor, sabes, se tes aí paranoias chungas. O primeiro concerto foi complicado. Demonios internos. Sí. Chámalle Eladio, ten a expresión demonios internos, que é unha cousa que a min, como concepto, sírveme para entender moitas das cousas que me pasan. Pasouche no primeiro concerto que fixeches de volta. Sí, vas como con medo, con que ese medo de xa non estás rodado. Claro. Eu sei positivamente sei no de xa anos de que aínda que pares, aínda que non toques na casa ni nada, ti volves coller a guitarra e aquilo soa mellor. Aínda que non ensayes, aínda que non cantes, por algunha extraña maxia, melloras. Se traballas moitísimo máis, claro. Entón, por que iba a ser distinto o de subirse ao escenario e tal? Pois nada, da igual, a lógica non sempre funciona. Pero imaginaste que de repente subes ao escenario e saite a voz de Pili Pampín ou de Shakira ou de outro artista, non? Rafael, e dixo, claro. Mira, agora Sería, hombre, aí podería gañar un mogollón de espectáculos, porque a muller que canta con voz de Rafael, home, pois xa estaría. Mira, agora que o dis, Comprao. agora que o di Fran, antes de que ti e máis eu falaramos onte, tiña pensado, sempre no primeiro programa temos unha sección moi dirixida e personalizada para o convidado ou a convidada que ven. Tiña pensado facer un xiro do que fixemos con Alberto Cuña hai uns días, era utilizando as túas melodías poñerte outras letras, vale? Entón, era o que íamos facer, dixen, bueno, pois molaba moito que, por exemplo, con Color Relámpago, pois tivese que cantar, pois non sei, Exorcismo de Luis y Toledo. O como unha ola, por exemplo. O como unha, bueno, como unha ola estivo, non, ao final non estaba, pero bueno, había unhas cantas. Pero claro, chamoume onte e díxome, mira, que eu fago isto, eu creo que o mellor mola moito. E dixen, pois, sí que sí, sí que mola, sí. Pero é que vai facer Ari? Agardade uns minutos porque maravilla. imos Si deixa a miñoca aí posta claro, para que imos velo, mira, que ben isto da miñoca porque teño unha cousa pendente desde hai 6 semanas, unha nova que me atopei pois hai xa meses que di o seguinte, a ver, é un pouco a mí. A ver, o humor negro ás veces existe, pero que isto está, a ver, no límite. Dende a lonxanía, pois diste, home, non deixa de ser curioso, non? Un home perseguido, isto é real, Isto é real, saiu por favor. A finais do ano Encántame, pasado, 2021. Un home perseguido por abellas morre tras lanzarse a un lago e ser atacado por pirañas. Isto é real. Claro, estaba de ser. Claro, perdón. Ese concepto estaba de ser. Perdón, pero que é inevitable. Di, un home de 30 anos pescaba con un grupo de amigos no suleste de Brasil. Bueno, o tipo lanzouse ao lago para fuxir dun enxame de abellas e foi atacado mortalmente por pirañas. En fin. Eu creo que lendo isto vou facer unha cousa moi pouco radiofónica, pero é que claro, hai unha fotografía que dá unha piraña. É unha piraña, sí. Unha piraña afanada. No, é que non é exactamente, eso non é exactamente unha piraña. É que por iso estou non é exactamente unha piraña. É o home xa picado. Pero é un peixe, agora non lembro o nome, pero é un peixe que é coñecido porque ten a dentadura moi parecida aos humanos. Vale. E se fixo moi coñecido por iso porque é bastante friki. É da familia das pirañas, pero non é unha piraña. Vale, bueno, pois morreu atacado polo peixe que imita as pirañas. Correcto. Bueno, por certo, damos a benvida a un home que dixemos que chegaba, aparte chega no momento xusto, que é Fernando RQR. Que tal, Fernando? Todo ben por allí? Todo ben. Sabes que Pepe Capelán hoxe non está connosco porque, bueno, en fin, que xa o sabes agora. Deixou unha mensaxe. Despois xa ves. A ver se se recupera, pero temos outro lado do fío telefónico a unha das pirañas que están agora mesmo detidas. No, están no cabozo de Minas Xerais, que é o sitio onde estaba o brasileiro Minas Xerais, chamase isto, real, mira. Pero a piraña está a noticia empachada. só vai a mellor. No, fíxate porque vou ler que o municipio, ou seja, Minas Xerais e o estado
Sí. pero o municipio é Brasilandia de Minas. Brasilandia de Minas, que parque temático perdeuse ali. É un lugar inventado, ¿no? Non é real, non é Aletas de la Frontera, é que é real que existe. Rick, Bueno, parece falso. non, pois Seráis ser- que ten moi Home. boas minas e libros tamén. Sí, aí está. A sección de Fernando. Bueno, pois ABC. Tampouco quero dicir isto prensa seria. Imos xogar. Imos chamar. Esa foi boísima. Imos falar co esta piraña que Por creo que favor. está escoitándonos ao outro lado do fío telefónico. Boas. Hola. Hola, que tal? Non estou nun cabozo, Estou nun acuario de máxima seguridade. Ah, vale, moi ben. Vostede é piraña de Bueno, eu son Tito. Ah. Piraña é amigo meu tamén. Bueno, pero é piraña de familia de pirañas, quero dicir, Tito. Sí, bueno, a ver, os científicos non se poñen de acordo da familia que veño, porque moitos din que veño da súa familia Serrasalminae, dentro da familia dos Caracidae, pero outros din que a familia non é súa familia, é familia en si mesmo, é familia Serrasalminae. A ver, eu son Tito Serrasalminae de Todos os Santos, Serrasalminae por parte de pai, que era piraña tamén, Sí. e a miña nai que era de Todos os Santos. Xa. Celebraba a onomástica todos os días, Todos os porque días. ela sempre foi moi devota, Sí. que non lle serviu para nada, porque as pirañas, como non temos pés. Xa, a ver, vostede está detido polo que aconteceu co señor que se tirou ao lago. Sí, bueno, pero quero dicir que iso está infundiado, que non ten fundación, Que non ten- fundamento, que non hai probas, vamos. Non hai probas. Eu non participei niso, o que Xa. pasa que estábamos ali un banco de pirañas, en realidade, Sí. como nas manifestacións, Sí. as que montaron todos fueron 5 ou 6, logo diréis. Sí, Pero é sí. así, eu tentei falar cos cuerpos e fuerzas de seguridade de Atlantis, que son os que teñen xurisdicción ali abaixo, dixenlles que eu non podía ter participado porque que eu xa dende hai 7 anos son vegano. Ah, vostede é vegano. Moi ben. Eu non como nada de carne, de feito levo facendo durante moito tempo a campaña polo veganismo entre as pirañas, Sí. dicíndolles con datos científicos que a carne non é boa porque non é porque non é boa. É menos crúa, que iso ten un montón de problemáticas para a saúde logo que se Sí, sí. Correcto. entendes? Pues, Que é mellor comer un alga, por exemplo, pois se non queres pois un brócoli debaixo do mar, pois queda chum, pero bueno, pero hai un reducto de pirañas que están asalvajadas e que non queren entrar polo aro, e que estamos? Na Idade Media, ou se en pleno século XXI, Século XXI, papando xente, iso non que era un piraña, home, por favor, un Claro. pouquinho de civilización, Non non? pode ser, non. O que pasa é que non me creen os señores policías cando lle digo que son veganos, pero se eu fun o responsable de que Aquaman agora todo o que tome sexa tofu. Aquaman. Desde que cambiou a dieta, cambioulle todo. Sí. Cambioulle ata a cor do pelo. Non lembra que nos comis era loiro, agora tengo pelo negro ensortijado. Ensortijado, Home, sí. iso foi empezar co tofu e cambiarlle todo. Moi ben. Toma moito humus tamén toma ele. Humus tamén, xa. Eu, por exemplo, son máis de tofu. Eu o Xa. tofu así, vuelta e vuelta, tomocho. Pero o humus ten que estar moi pasado. Ten Vale. que estar como unha suela. Eu se sanga humus xa non como. Xa non me vai. Bueno, Tito, agora que vai facer? Porque se vostede di que non foi e teñen preso nunha peceira de máxima seguridade, entón Pois aí... eu agora síntome un pouco como os que están no corredor da morte, non lle fan caso. Agora está todo nas mans dos meus nas aletas dos meus Sí, abogados. claro, bueno, xa. Estame levando a caso un bufete de ollo mois que teñen moi boa zona, Sí. a ver se esclarece isto, porque eu tampouco descartaría que a culpa sexa das abellas, porque estamos todos tirando claro. como locos para que ven sendo as pirañas, e as abellas que, porque o mellor o tipo era alérxico, non sabemos. Claro. Non sei que, eu sei que estaba no banco cos meus compañeros, non me comín nada, nin me metí nada. Estaban todos formando o banco de peixes mentras isto É ocorría. máis, digo, Sí. perdón, Sí. serían as 10:45 como moi tarde, porque voy a actualizar a libreta en ventanilla e agora ás 11 pecha todo. Xa no banco de peixes. Sí, claro. Bueno, Sí, pois... bueno, no de peixes e no Santander, ás 11 non, como se xan ás 11 non faz nada, non en faz, ventanilla. Moi ben. Eu estaba cos cascos escoitando tranquilamente a Ricky Martin. Gustalle Ricky Martin a vostede, sí. A ver, non é o meu tipo. Eu, se non tes banques, por exemplo... No, digo musicalmente, se lle gustaba... Sí. Que estaba escoitando?
La mordidita. Ah, vale, para que preguntarei. Sí, bueno, pues nada. En ese momento que estaba eu actualizando, que eu me aplomo no medio do banco e claro, ao mellor foron pois non máis de 5 ou 6, Sí, que ainda non entran en razón, pero as demais non participamos, a ver se imos ser salvaxes ou cromoñóns ou que No, como é no, isto? por favor. Entende? Bueno. Que somos pirañas de xente, as pirañas somos peixe de ben. Peixe de ben, sí. Entende? O que pasa é que por culpa dunhas poucas levamos mala zona moitas e o 85% da poboación de pirañas é completamente vegana. Bueno, temos vegana. que Estamos tentando convencer a Namor. Xa Claro, que nos queda. bueno, grazas, temos que deixalo aquí, pero non temos tempo. Grazas por atendernos, Tito. Se iremos preguntando por como vai o caso, se sabe vostede da peixeira ou non, ou como vai o conto. Sí, teño que colgar porque era a chamada que tiña para facer. Ah, vale, bueno, Chao. moitas grazas, Tito. Bueno, pois falamos coa piraña, se sabemos o que ocorre. Que momento, Carlos. É un momentazo. Porque quero decir que está moi ben que tamén ocupemos un pouco de tempo en este tipo de denuncia social. Xornalismo porque puro. Claramente é un Como que caso non? de injustiza. Foi xulgado seguramente polos tópicos, é moi Isto triste. a xente do Ondas o sabe. Do Ondas do Mar de Vigo, creo que era dun pesqueiro que Hai pasou. documental aí, Aí hai Eu, documental eu, para agardo, plataformas, eu sinceramente agardo que esta piraña seña liberada porque Bueno, pareceme documental que non. ou a terceira da Aquaman, Sí. Habería que Bueno, ver sí, exactamente bueno. a ver que pasa. Bueno, imos pasar antes de agora que chegou Fernando RQR, vai lle gustar moitísimo. Ai, que bien. Habitualmente ademais Fernando últimamente por cousas non chega a este primeiro programa do convidado, pero xe sí, e fixemos tempo porque quero que nos contes exactamente cando eu che propuxen o da trae a guitarra e tal, ti chamáchesme e que me dixeches? Conta. Eu dixen, eu a guitarra levo e hai que cantar canto, pero aquí o ideal é que eu, que estou aínda en prácticas co oráculo, que me deixedes aquí facer unhas prácticas. Mira, claro, este é o disco, non? Claro, este é o disco. A ver, pues mira, O vamos disco, a mira, Que é unha amosámolo, fermosura, mira, ali Maravilla. nesa cámara. É unha fermosura. Eu explico vos, isto é o universo, non? Sí. Entón Vale. aquí hai un Sí. ollo pechado. Sí, sacarlle sí. Entón, Gústame. abrimos o párpado así, que levantamos pola mañá. É precioso, E hai unha lúa nova porque está nun eclipse tapando o sol e Que cando maravilla. pasa a lúa, Pero, sai o sol, bueno, chega pero isto a de luz. fantasía, non é ¿eh? un É unha disco, isto é unha obra de arte, unha obra de arte. Bueno, porque a Ari gustalle moito, hai que dicilo, sale o espello, o Ah. teu ollo, que o espello que reflexa, entón, la resposta está dentro, non? Porque está no Vale. interior. Ajá. Entón, no interior hai aquí 13 cartas. Bueno, Bueno, pero isto que como bueno, Espera, paren as rotativas, paren. No, Pero vamos a ver, pero isto espera, que- un momentillo. Isto Unha que maravilla. estamos isto é en Radio Tarot ou algo, que isto Claro. estamos, espera, no, pero seguimos facer Radio Tarot. O sea, se seguimos facer algo imos así, facer Radio no, Tarot. seguimos facer o oráculo de Ari, isto é un programa de radio, imos facelo ben. Isto Claro. ten que ter unha sintonía, ti presentas e todo isto, Ai, sí, pero por favor. claro, por favor. Claro. Pini, búscame sintonía de oráculo ou algo e presentamos E teño a que sección. dicir, amigo Capricornio, esas Bueno, cosas. isto xa ti mesmo, ti mesma xa, ti o Hai que, que o que facer diga. así, fa. Imos facer Cas mans. esta sección. Pon aí. Como que non presenta Oráculo de Ari. Con Cagado xa. Ari Magritte. Na Radio Galega. Miña nai. Hola, audiencia. Estamos aquí para facerlle preguntas a este oráculo. Hai Sí. 13 respostas posibles, correspondentes a algúns dos arcanos maiores. Preguntas a esgalla. Os arcanos teñen unha facilidade grande para rimar, non? Sí. Os maiores, bueno, eu que coñezo tampouco é tan maior, no, bueno, xa ten unha idade. Arcanos riman ben. Bueno, teño que dicir, A ver, veña, estes dalle. debuxos tan bonitos son de Avi Castillo, que son alucinantes. Bueno, pois mira, un saúdo para Avi Castillo. Sí, eu funlle dicindo, non? Pois cada canción un arcano maior. En realidad arcanos maiores son máis, pero eu tiña 13 cancións, Bueno, claro, tampouco tal. tampouco. Aquí
Xa faremos máis. Tamén, cando se fai un tarot, Non é un tarot, é un oráculo. É un oráculo. Ollo aí. pero hai que ser, eu fixe unha vez hai que ser moi estricto co que se fai, Claro, porque aí claro. hai, claro. Mira, Bueno, Ollo, cuidado. Hasta agora non fallou nunca. Vale. Mira, no Vale. video podcast, Acertado no sempre. video podcast exclusivamente para a xente do video podcast, vou poñer aquí en onde estamos, aquí en dobre pantalla, por aquí unhas imaxes do tarot das cartas que fixo Eu facía, Fernando o Requero. meu era casi maxia racializada. Era Negra. maxia, sí. ¿Magia qué? Racializada. Non se pode dicir negro. Bueno, Claro. moi Un pouco ben. así. Total, Oráculo. oráculo, preguntas, respostas, tal. Eu o que propoño é, Dalle. eu fago aquí unha tirada de exemplo e despois eu mostrovos como se fai e despois a min gustaríame que un de vos lle botar as cartas a outro. Vale. Así Un que, de nos a atención. outro. Vale, veña, vai. Vale, veña, Veña. quen quere que eu lle faga esta primeira? A ver, eu creo que, por exemplo, por novo, no programa, por máis recente, creo que Dani Lorenzo, Dani Vale. Paquitov, Dani vai ser o Lorenzo. primeiro, bótalle as cartas. Vale, tes Bueno. algunha pregunta concreta que facerlle ao oráculo? A ver, eu son do mundo artístico e como artista quero preguntar polos cartos. A ver, Ben, aquí imos o traballo, como vai ir Claro, o tema claro, laboral. porque se hai traballo, hai Ti cartas. agora barallas as cartas pensando nesa carreira túa, tal, as movidas, as historias que tes. Nestes intres para os da Aí radio, estás. está Dani E Lorenzo imos para sacar Bota de unha autónomo. carta, como estou todavía en prácticas, eu vou sacar o libriño por se preciso Facturas que consultar non algo. pagan. O trimestral do IVA. Está a facelo moi ben, Sí, Toma sí, de no, nota porque está aí Vale, pensando vale. na movida. Así se fai. está mentres todo Nin isto. unha subvención cae. Vexo que mente positiva non ten este No, chaval. bueno, está Eu non vou a tocar, porque podo No, No, que toques, hai- non toques. hai que esa Ambicioso, enerxía. ambicioso, Entregándolle nestes intres. Bueno, imos Agora, ver. colle unha, por favor. Pero aquí imos gravalo. A ver que pasa. Está collendo nestes intres Dani Lorenzo. síntome tan especial vindo Aí todo no medio, tes vendo a maxia Es toda. que ti tes Estás que vendo velo en todos, primeira, claro. Agora teño que vela e ti adiviñas que non. No. non adiviño nada. Que Ui, carta é? sabe, esta é genial, porque esta carta é a morte. qué bien, O qué que bien. agardaba. É unha qué das bo mellores. arranque. Das mellores? Sí, é unha das mellores, a morte. Vouche dicir, a morte o que di é que remata unha etapa de algo que estabas a facer que o mellor xa estabas algo canso ou que sexa, Rapaces. é que chega, non, pero bueno, claro, mellor Se é que acaba de chegar. chegate un palacio de verdad, non estar aquí de prestado, Claro, por por exemplo, Claro, por exemplo. remata esta etapa de estar de prestado e chegas a teu propio pacio. Eu Carlos non sei, pero a familia de Carlos vai me botar de menos. Seguro, Sí, segurísimo. porque quen crees que levamos nenos ao cole? O que pasa é que, a ver, a morte, eu tamén entendo que estés dulcificando un pouco, pero No, Dani no, está no, sentenciado. mira, isto está O sea, escrito. se a primeira que sae... No, a morte é guai sempre, mira. Outono, non? Non é que o diga agora para quedar ben co Bueno, que eu cando era mozo no, pero ahora xa empezo a pensar que a morte igual é guai, Eres un autónomo, Hai opcións, non? Bueno, Claro. A ver, que cuidado, No. Facenda, a morte, cuidado aí, sendo autónomo. Digo Ser vos que rápida. hai cartas que non molan, pero esta en concreto, mira, e imos ir aquí o traballo. Di, cambios favorables, ideas frescas, brillantes, convicción e fe no que fas, boa relación cos teus compañeiros Está e falando outra superiores, persoa, creo. un gran traballo en equipo. Se o teu traballo faiche infeliz agora mesmo, en algún sentido, esta carta anuncia que chega o pulo que te vai levar a facer o gran cambio sen medo. O medo Maravilla. que te ata neste momento o emprego que non te fai feliz, agora mesmo xa o superas. O cambio será favorable. Decídete a levalo a cabo. isto soname, Dani. Isto en exclusiva a mí, absoluta. moi ben, de verdade, soname Ya. moi ben, pero no posto imaginario, no posto futuro de Dani, o tema salario non se menciona. Xa, No. O sea, emocionante vai a ser. Agora, cobrar xa, bueno, é o meu sino, non podo. A Non ver, podo dicir o outra oráculo cousa. tampouco vai cambiar a historia da Vale, claro, vale, Eu noto das- certa envexa porque a ver que cartas sacas ti, Ai, tamén claro, te digo. é que agora é o momento de que, por exemplo, Aí estamos. Fran Rodríguez, eu creo que para parte de, a ver, como pitonisa, o que máis se parece que temos no programa, Fran Rodríguez. Sí, que leva eses anéis aí. de ¿Qué ganas de pitonizo. decir eso de... Estamos con Ari Margarita aquí en Espacio en Blanco, Hola Miguel, ¿cómo estás? pues vamos a preparar un ritual para todos los espectadores y los que nos escuchan.
eu fago che entrega da... Sí, Ui, ui. Non se pode tocar, aparte isto porque senón, claro. Pero transmite. entón, ti vas facer o pitoniso, non? Non, el valle botar as cartas a Fernando Requero. O sea, que Entón, teño que espera. entón, que teño que facer, por Eu favor? el ten que barallar as cartas. vale. Eu barallo. Pero xa tes clara a pregunta que vas facer? Pregunta, por favor. Últimamente estou moi cascao. Vou preguntar da saúde, a ver que tal. Da saúde estás Porque estou fastidiado, cascao, Bueno, xa veña. se me ve, estou un pouco gordo. Eu teño que maior. pensar en cousas que me No, interesen. o que ten que mentres- pensar, o que foi o vale, traballo e o que votas. No, ti Ti nos pasa Ti nada. es o medium, quero dicir. Non, pois ti xa es- estaba coa cabeza en Aquí Jaimito o que foi o Borromeo. traballo e o que Vou pide. facer como Dani. Vou facer como Dani. Bueno, cousas As cando un- lumbares. A vista que xa tampouco va moi aló. O túnel. Oh. Os familiares. Os familiares dicindo adeus. Eso xa. Bueno, teño que dicir. Xa fixo co chollo. Ahora xa. Dime, Dani. Non, que se che cae algún así por casualidade, esa xa é a que Esa é a queda, boa. o No, sea no, que no. ten cuidado aí. Non quero deixar. Eu, Dalle. A ver, eu que fun- xa. eu fun ves, pitonizo xa, a ver, isto non. Home. a terra caindo en riba do ataúde. Non, tens que saber. Eu fui un pitonizo, pero Esas son as cousas nas que Teño un que coller vai un. pensando, Fue un pitonizo, pero votaron. Sí, sí. Tamén te digo que peor que Pepe Capelán non vas a estar, Agora mesmo Por favor, acabemos porque xa Ahí estou, vai, ahí vai, xa ahí estou vai. pensando en las corsarias. Esa é a que quero. Esa é a que quero. Esta é a mía. Mira, antes da interpretación boa, quero que me faga Fran unha así o oso. Sí, veña, vai, que é o cero. Ha salido la carta de vaporeo. Vapores. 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 Ves, é a presbicia, Fernando, que xa non ve, xa teño que alexar. Así, ahora sí veo. Vapores. E que teño que facer agora? Ti No, interpreta. interpreta. Que interpreto Fran. eu. Pois Vapores, a miña saúde, vapores. A túa saúde, a túa cabeza, vapores. Vapores. Na túa cabeza, moito vapor, Moito Fernando. vapor. Moito vapor, que é algo que xa penso que Veña, Mantén- Teño que ler, Si ¿verdad? podes ler, sí. Mante- sí, bueno, sí. Bueno, se pode Porque, ler. a ver se pode ler, Esa- porque a letra é pequena, Mira, aí Venga, podes vai, buscar situación, podes Bueno, buscar, se boa. preguntara polo amor, podías A ver, ler o amor, pero podo falarte do significado da situación do traballo e do diñeiro. leye a Sí, situación. o sea, de calquera, porque de todo menos o que te preguntei. Pero que é o que me preguntou preguntaste? da saúde. A saúde, Entón, pero bueno. Dille a situación aí. É que Situación. Aí vai. Con vapores predomina lo impulsivo, Vale. por lo que esboza una situación apasionada y sin apenas reflexión. Vale. Podemos pensar en acontecimientos que se precipitan y no tienen freno, como cuando has lanzado una piedra por un precipicio. Vale. Estos acontecimientos pueden ser, a simple vista, positivos o negativos, y la interpretación final dependerá de las cartas Hai que que la sacar acompañen outra. y su posición. Vale, vale, sacar outra. que Vale, vale. tocouche bola extra. Toma, bola extra, dalle aí. A ver. Si hai abellas que non me tire o lago. Vale, ¿no? sí. Vale. Claro, o que acontece con isto é que vapores é a carta da espontaneidade. Eu creía entón, que- o que sucede é que estás nun momento que dicías canso, non sei que, o mellor porque tiveche aí situación. Oye, pois cadroulle guai, Sí, porque sea a sí, carta da espontaneidade a de Fernando Requerre Sí, tamén. Pois no, mira, sí, aí sí. lles E saiu, aparte, sí. tive unha situación. Sí, Si veches unha, sí, sí. si fuches Aí pa está, aí non moi. Aí Aí está, fai por iso pouco. tens Sí, sí. aí a enerxía como esgotada, claro. Uf, esa Por esa certo, cuidado. por lo de ser pai, aplauso para ti. Aplauso. Aplauso. Foi pai hai moitos meses. Fun pai despois Pero de pillar a baixo. non importa Despois porque de pillar a baixo. como non Hai sabemos moito. cando se vai escoitar isto, pois a ver. Maravilla, maravilla, está eses boísima. pulmóns. Boísima, son os pulmóns, sí, sí, respira. sí. Respira. Pulmón, Carlos, Mira, a aí, primeira ten respira. que ver co arcano maior do loco, do tolo, e esta Sí. ten que ver co arcano maior da temperanza. Va- Que é aí o equilibrio. Equilibrei entón. Aí A está. ver, Equilibrei. Chegas ao punto de equilibrio. Estou aí. que queres? Saúde tamén? Si se me vas, dime Sempre traballo. saúde. Eu quero saúde, pero ti dime Aí, traballo. situación. Respira habla de una situación un tanto delicada. Define un momento Sí. en el que es preciso sopesar todas las posibilidades, Ajá. asesorarse bien y apoyarse en buenas amistades. Vale. También anuncia la entrada en un periodo de cambios, Sí. como sucede con el resto de las cartas. Para delimitar el tipo de cambios debemos analizar su entorno y su contexto. Las cartas que la acompañan completarán Outra el máis, mensaje. pero- Outra máis, Sacar penso outra. que É unha pasada É porque é un no parar. O sea, Fernando é Pero un bueno, no parar. o que vexo así Cuidado é non te que- pases agora, porque
O sea, quero dicir, 7,5. quero dicir, non chega o oráculo para explicar a Fernando. O que Si son- gasto, aparte- si gasto todas, gaño, ¿no? Se sacas un 6 outra vez, volves para casa. Claro. O que estou entendendo eu é que A ver. este Avances, chaval uno, mogollón de espontáneo. Ingobernable. Espontáneo, e o que Sí. lle está a dicir Oráculo é que busque un pouco de alguén que escoite a máis persoas que teña por aí, Máis. porque claro, algunha, polo menos algunha. Vale. Eres moi Escolle espontáneo, outra. é como pensa un pouco para Mira, medita. se escolles outra, Saca. esa é outra, temos que rematar Hai aquí, que- seguimos sí, para seguimos o vinir para- episodio. Ahí eh. estás. Especial. A ver, Pero sácachela así. Sí. Ay, Dios o mío. Madre revés. mía. Oh. Maradona Sacó- saliu. Sacou unha ao revés. Maradona saliu. Non seu, Esta a primeira de todas. iso chamase Isto é cor de lóstrego. color do color lóstrego. relóntro. É a primeira, pero hai unha parte aí que dice, sae ao revés. Cuidado, cuidado. Ben que Fíxate la pintaba. Pois esta era o apartamento en Torrevieja. Viñemos a xogar aquí. Aquí estamos, aquí Viñemos a estamos. xogar. Se sabe ao revés. En posición invertida. Eu Si apareciese invertida, Si la aparece interpretación de la carta pasaría a ser negativa. Estaría advirtiendo acerca de manipulación, mala planificación, talentos potenciales que no acaban de Puede salir a ser. la luz o emociones escondidas. Estáme pasando. Es un aviso. Estás a tiempo de reaccionar. Bien. Bueno, Estás a tempo. Bueno. é positivo, é No, positivo. mal, é Quedemos con positivo. eso. Menos mal. Sabes por que é positivo? Porque Porque non hai que che mandou rematar. sacar outra carta e temos que ir rematando o Estaba programa. sudando eu, en plan, pero bueno. Oye, encantoume Traballaches isto, moi bonito, bonito, guai, é super divertido. Oye, un aplauso para Arima. Moi ben, bravo. Pero que logo ademais é un disco, non? Claro, claro. O disco, Pues digo, por se nos perdéramos e tal. o Mira, mira, disco precioso. sale Ahí está, por ahí aquí. está. Aquí está. Ahí está. disco. Maravilla, Oráculo. maravilla. Moi guai. Pero de verdade que o packaging pareceme unha cousa Sí. Bueno, Sí, a Ari é unha Diseño total. Ari é unha persoa que moi preocupada pola presentación tamén Sí, sí. formal dos Fantástico. discos. Bueno, en xeral, non? Pero concretamente dos discos, Oráculo é unha proba dela. Maravilla. Ari, temos que marchar. Jo, va. Vale, xa, no, pero bueno, Eu volves quedo como a Dani. volves o Sí, sí, vindeiro eu fago episodio. chumuco. Xome sí. Onde Hai sitio volverá na, por sitio, hai sitio non? nas Ai, caixas, Onde hai sitio comen nas 5, caixas. comen 8. Temos unha cousa, Pini, aí que recuperamos para a vindeira semana. Mandamos unha apertaza grandísima a Pepe Capelán que se recupere, pero hai que dicir que estivo nos controis técnicos Alejandro Martínez Pini, Bravísimo, Dani Lorenzo, bravísimo. Fernando RQR, la dirección de contidos Fran Rodríguez, a grandísima Ari Magritte, que estará con nos no vindeiro episodio. E non marchamos xa, pero non imos marchar porque sí, marchamos con música en directo e como últimamente temos moitísimas convidadas, porque a xente di que son estos homes, teñen razón, pero Sí. que facemos? Pois traemos a parte importante do programa que son as convidadas. E hoxe temos unha tamén que é unha grandísima música e artista que vai interpretar acompañada por Robert Carcos o seu último single Algunas veces. Pedimos un fortísimo aplauso no como que non para Roma Música. Solo ocurre algunas veces cuando la arena de tu casa se funde con el mar de mi ventana. Cuando podemos mirar al sol directamente, solo ocurre algunas veces, solo son algunas veces. Oh, oh, oh. Y no es necesario hacer nada, las veces van viniendo, aunque la lluvia caiga con fuerza y el viento quiera pegarnos. Y podemos mirar al sol directamente, solo son algunas veces, solo ocurre algunas veces.
funda con la arena de tu casa. Que el mar de mi ventana se funda con la arena de tu casa. Que el mar de mi ventana se funde con la arena de tu casa. Que el mar de mi ventana. Y es cuando nos mojamos, y es cuando nos amamos, y es cuando nos mojamos. Solo ocurre algunas veces, solo son Y es algunas cuando nos veces. amamos. Solo ocurre algunas veces. Y es cuando nos mojamos. Solo ocurre algunas veces. Solo son algunas Es cuando nos veces. amamos. Solo ocurre algunas veces. Y es cuando nos mojamos. Solo ocurre algunas veces. Solo son algunas Y es cuando veces. nos amamos. Solo ocurre algunas veces. La arena Y es de cuando tu nos casa. Solo son algunas veces. Solo son algunas veces. Y es cuando nos mojamos. Solo son algunas veces. Solo son algunas Y es cuando veces. nos besamos. Solo ocurre algunas veces. Y es cuando nos amamos.